Cumprimos o compromiso que adquirimos co os veciños da Mariña e eh, desbloqueamos a ampliación do Hospital Público da Mariña Lucense. Damos o primeiro paso para cumplir esa obra pretendida e iniciamos o procedimento necesario para licitar xa, mañá, no Diario Oficial de Galicia, a redacción do Plan Funcional do Hospital que dará lugar a obra de ampliación do Hospital da Mariña. O primeiro paso nos vai a permitir ampliálo en consecuencia e conquerir un hospital moderno, un hospital innovador e un hospital axeitado, os hospitais eh, exixentes cunha población que require máis espazo, máis hospital e máis sanidade dentro do punto de vista dos hospitais. Un compromiso do que me sinto especialmente satisfeito consciente de que na Mariña se leva falando moito tempo de promesas e é necesario falar de cuestións concretas, consciente de que a sanidade pública da Mariña merece ter unha infraestructuras á altura de outras eh, áreas sanitarias que xa as teñen ou outras que están en construción e por iso hoxe traemos o Consello da Xunta a realidade de o a publicación no Diario Oficial de Galicia do Plan Funcional do Hospital da Mariña Lucense que dé lugar a ampliación e remodelación integral deste de hospital público da provincia de Lugo.